que eh Ola, chuces. Ho xeño a facer un vídeo tutorial de comidiñas, de ricas, nutritivas e deliciosas comidiñas vexanas. A vos gusta a comidiña vexana, moi rica, verdad? Eu persoalmente non como cachos descuartizados de bichos mortos. It's just not my preference. E por iso, como moitas lechujiñas e así, e quero ensinar á xente que non leva este estilo de vida moito máis saudável e cheo de prepotencia e superioridade moral a cociñar cositas ricas. Para levar a cabo esta receta, inspireime na arte, na natureza, e no que a xente omnívora que me di que vou de desnutrición pensa que como. Estades todos listes, é así? Sí! Pois pues veña, cociñarenos. Güe! Oxe vamos a cociñar uns tacos moi saudáveis e así. Para esta receta vamos a precisar varios variados e nutritivos ingredientes. Estade atentos que non se vos escape ningún, eh? Vamos a necesitar lechuja romana, mmm, espinacas, lechujas variadas, do Mercadona ou as máis baratas que podades atopar como a min. É un pouco de alfalfa, moi nutritiva, é? Eh? Xa sei que algúns ingredientes son un pouquinho difícil de atopar, pero podedes substituílos por outros se vos apetece. A ver, o primeiro é lavar todas as lechujiñas e así, que non queremos morrer e así, e cortar ben ben. Despois, Poñemos a lechuxiña romana como base, como unha tortilla de taco. E recheámola cos espinacas, cas lechuxas variadas, e poñemos así por riba a alfalfa, que queda moi bonita. Xa sei que este paso pode ser algo complicado para os cociñeires inexpertes. Pero con algo de calma e práctica, seguro que conseguides dominar a técnica correta. Bueno, pois aquí presento o plato final, Ten unha pinta moi tentadora, verdade? Mmm... Pero esperade, odres! Falta o acompañamento! Esta receta vai moi ben con todo tipo de ervas ou pastos. Ou se preferides tamén, podedelo acompañar dos vosos suplementos vitamínicos e proteicos preferidos. Para non morrer de desnutrición e tal... Jiji! Ah! Esperade! Aquí vai o chusi consello do día. Can enteiro abandonado... Moita, moita peniña, moita peniña. Can descuartizado abandonado? Mmm, rica cea proteica. Mmm, jutá. Abures, viquiños a todes. Like, subscribe and comment, chuses. Chaus, chaus.